Ola, bo día, benvindos a un novo programa das Ondas do Cruceiro. Hoxe é un día especial pola invitada que temos con nós. Ela é Ana, unha das cuidadoras do noso colexio. E imos falar un anaquiño con ela sobre o seu traballo no cole. Moitas grazas, Ana, por acompañarnos. ¡Comezamos! Que che gustaba facer de nena? Pensabas xa en adicarte a axudar aos demais? Ola, bon día, antes de nada. Pois de pequena xogaba coas bonecas e logo no cole pois xogaba moito o pilla-pilla, a goma e a corda, a saltar a corda. Onde estudaches? Pois o colexio a que fun foi en Vallinclán, non sei se vos sona. Cando acabei a EXB, porque estudei EXB, fun a estudiar o Instituto de Canido, que seguramente tamén coñecedes. E cando acabei o COU, fun a Santiago a estudiar na universidade, que eu estudiei Economía. Cando decidiches facerte cuidadora? Cal foi o motivo desa decisión? Pois cando fun nai e o meu fillo empezou no cole, vin que había nenos que tiñan necesidades, entón, pois, souben que había este traballo, que era cuidar nenos con necesidades. Entón, anoteime nunhas listas e anos despois, pois chamáronme. Dende aquela, pois estou traballando nisto. Este é o primeiro colexio onde traballas? Non, este é o terceiro. Pero este é onde máis tempo levo, que xa levo 2 cursos. Que é o máis complicado do teu traballo? Pois a primeira vez que fun a un cole e vin pois, os nenos que tiñan necesidades, pois chamoume a atención pois eso, que había nenos que realmente necesitaban axuda e aí entendín que éramos moi importantes. Algo que nos chama moita atención é como de complicado é manexar a cadeira de rodas. Pois mira, a primeira vez que collín a silla de rodas foi o ano pasado, con un alumno que pertence a este cole, e non é difícil. Unha vez de que practicas un pouquiño, xa é fácil. Tiveches antes outros traballos? Igual nos podes falar de algún deles. Pois mira, o primeiro traballo foi nunha tenda vendendo discos. O pasaba ben porque escoitaba moita música todo o día, porque tiñamos eso, sempre música con os grupos de moda dese momento. Despois, o meu seguinte traballo foi de autónoma, tiña unha tenda, despois fun administrativa, e, por último, cando dixen de ser madre, pois tuven que parar, coidar o meu fillo, ata agora, que fai 3 anos que volvín a traballar. E sobre todo, como te sentes cuidando aos nosos compañeiros? Pois moi ben, porque son todos moi bons. En definitiva, gustache o teu traballo? Pois mira, cando fui por primeira vez a cuidar nenos, decidín que será o meu verdadeiro traballo, o que máis me gustaba. Agora imos facerche a pregunta máis importante. Gustanche os pementos de Padrón? Moito, aínda que cando pican un pouco, pero sí, góstanme. Pois ata aquí chegou a entrevista con Ana. Moitísimas grazas por contarnos todas esas cousas superinteresantes do teu traballo. Gracias a vos. Agardamos que vos gustara. A nós. ¡Encantounos!